moi bo día neste segundo día das xornadas de memoria contra a impunidade do Departamento de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra. Moitas grazas por organizar este encontro tan importante, tan necesario no ano 2021, pero no que a impunidade aínda segue a marcar toda a realidade, non? Unha impunidade que como se falou onte e se falará hoxe, pois vai desde o propio día do golpe de Estado até toda a represión que se produce a posterior, asasinatos, roubo, espolio, como onte falou Antonio Maestre e ilustrou con todas estas empresas que hoxe conforman ese IBEX 35, non? De onde xorden, de onde se enriqueceron. Os últimos asesinatos tamén en 1975, no caso dos galegos, Reboiras, Baena, Sánchez Bravo, tamén impunes, quedaron eses asesinatos, até tamén pois as torturas posteriores nesa coñecida transición e que hoxe pois tamén se mantén e chega ao noso día pois un réxime, un sistema imposto e herdeiro do ditador, como é a monarquía española que el decidiu a dedo a quen por e como por e que ninguén dos que estamos aquí, sexamos da xeración que sexamos, votamos. E neste sentido, para falar desa institución e da conivencia que tivo con franquismo e como se sustentou nel, pois está, é un prazer e un orgullo inmenso presentar a Rebeca Quintáns, que é quen vai a impartir o primeiro relatorio desta xornada de hoxe. Arzuar, na de 1964, é unha xornalista de moi longa traxectoria e, ademais, é a primeira biógrafa do rei dunha biografía non autorizada pola propia Casa Real, estamos falando, non? Publicada en máis de 20 anos, no ano 2000, un rei golpe a golpe, Rebeca Quintáns tivo que publicalo baixo un pseudónimo por cuestións de seguridade, porque o que aí se desvelaba, pois, nunca aparecera sobre o papel, nunca trascendera públicamente. Un rei golpe a golpe foi publicado por Ardivelcha, impulsada polo galego vasco Pepe Rei, que finou este ano hai uns meses, e que ademais foi fechada por orden judicial por unha acusacións que logo foron revocadas. En finais de 2016 sae a luz Juan Carlos I, Biografías en silencios, aí xa asinado como Rebeca Quintáns, sin esa necesidade imperiosa de pseudónimo, pero o silenciamento foi total, tanto a autora que temos aquí como a propia obra, non? Conversábamos estes días cunha entrevista que hoxe publica en Nos Diario, como houve un silencio total a esta obra, difícil de conseguir até nas librerías. Fálanse de cuestións que non son cómodas para a Casa Real, pero que afortunadamente pois vamos coñecendo, e hoxe Rebeca vai nos falar de como Juan Carlos I percorreu case todo o Código Penal, non? Oito delitos aproximadamente, que son os que nos vai explicar hoxe nesta conferencia, que o rei emérito ubicado en Abu Dhabi pois realizou, non? E realizou cunha impunidade que era o que conversábamos esta semana, cunha impunidade que o preocupante non é que el fixera isto no pasado, é que non teña que esta corrupción non teña un correlato judicial, sino que o preocupante tamén é que o seu fillo, o actual monarca, goza da mesma impunidade e que se quixese facelo, podería facelo porque non teria que dar contas a ninguén. Para que estas cousas cambien, esperemos, non? Pois fai falla do compromiso, creo que de todas e de todos, de reivindicarmos e de pelexarmos porque haxa unha sociedade máis xusta e que todos e todos sexamos iguais, non? Con isto que se di, independentemente da cor da sangue ou dun sistema herdario, é totalmente injusto, non?
Canto reinará Felipe VI, si Leonor será reiña ou non, non o sabemos, eu creo que, e era o que falábamos, que está nas nosas mans, que non é doado cambiar de sistema, pero que este sistema tan anacrónico, pois eu creo que xa todas estas cuestións que fomos coñecendo, que vamos coñecendo e que seguramente vayan saindo máis escándalos, pois desde logo deteriora unha institución que non ten nada a ver co como é a realidade das galegas, das galegos e dos cidadáns do Estado, non? É unha cuestión totalmente case feudal. Sen máis, xa vos deixo con Rebeca. Grazas. Bueno, moitas gracias por invitarme a estas xornadas tan bonitas. Estou encantada de estar aquí. E o tema da impunidade da monarquía é tan longo, teño máis de 700 páxinas escritas sobre eso e o teño que resumir moito, así que preparei este PowerPoint con unhas fotos que nos resumen gran parte, nos van a axudar a que non a comprender mejor sin ter que dar todos os detalles. Esta fotografía, por exemplo, é magnífica de como se pasou do franquismo á monarquía hasta a actualidade, non? E nos vamos a centrar tamén no tema da impunidade, claro, dos delitos, de como se foi xestando este marco de impunidade que afecta aos crímenes do franquismo, pero tamén afecta aos crímenes da monarquía, que son crímenes do franquismo que están sin investigar, ¿no? O franquismo e a monarquía están íntimamente ligados. Na restauración da monarquía, o franquismo evidentemente que tuvo moito que ver, o alzamento do ano 36 foi para reinstaurar a monarquía, Alfonso XIII puxo 1 millón de pesetas da época para a cruzada de Franco, intercedeu con Mussolini para que enviara armamento e aviación. Franco lles devolveu despois da guerra inmediatamente as propiedades incautadas pola República, que eran varios pazos, un en Santander, outro en San Sebastián, e unha illa en Galicia, illa de Cortegada, unha illa entera que foi adquirida por suscripción popular, non moi voluntaria, igual que o Pazo de Meirás, para que foran de veraneo os Borbóns. Nunca foron, pero Franco lles devolveu a illa despois de Alfonso XIII pasou a ser propiedade de Don Juan, e Don Juan todas estas propiedades as foi vendendo durante a transición e guardando os cartos en contas en Suiza. O sea que a orixe dos escándalos na monarquía son anteriores incluso á restauración da monarquía da morte de Franco, ¿no? O primeiro vamos a ir vendo delitos e faltas nunca investigados da monarquía. O primeiro é o máis conhecido, polo 23F, que podría ser un delito de rebelión e alta traición. Son delitos moi graves, rebelión, non sedición, como no caso dos catalás. E o problema é que non se pode investigar, que houve un xuicio que foi un consello de guerra, foi unha farsa. E toda a documentación relacionada con este día segue a ser secreto de Estado nun plazo que se ampliou 30 anos máis, aproveitando que en España non hai ninguna normativa especial sobre secretos oficiais, non? E aí nos están furtando moita información importante, porque o CSID, o CNI da época, por exemplo, gravara todas as conversacións de oficio, isto fai de oficio o CSI, todas as conversacións entre Zarzuela e as Capitanías Xerales, e a Jugen, a Junta Xeral dos Militares, gravou todas estas conversas, é un secreto, non o podemos ver. Tampouco un informe que elaborara Alfonso Armada, que non se pudo usar, ni siquiera no xuicio oral, non pudo tampouco escribir unha carta a Juan Carlos,
pedíndolle permiso para referirse ás conversas que tiveran antes do 23F en Zarzuela, non recibeu ese permiso, non dixo nada. O sea que hai moitos silencios por aí. E iso permite que pois aos periodistas que investigaron, que falaron, que recolleron testimonios, lles filtraron estas cousas que hoxe son secreto, os tachen de conspiranoicos, non? Aí estamos cas conspiranoias e sigue pensando moita xente, incluso xente moi progre, que Juan Carlos salvou a democracia o día 23 de febreiro de 1971. ¿No? Vamos con outros delitos. Estos son delitos de sangue, son homicidios, e xa sei que isto é moi escabroso, pero bueno, todo o mundo sabe que Juan Carlos matou o seu irmão pequeno, non? Cosa é, como pasou. Eu cando escribín sobre isto por primeira vez no ano 2000, non era un secreto, isto se sabía que matara o irmão. O que pasa é que se pensaba que isto pasara cando eran nenos, así, tiñemos a imaxe en esta da foto dos dous chegando e tal, pero isto non pasou cando eran pequenos, isto pasou, aí tedes a foto do enterro, que sale Juan Carlos detrás de Don Juan con uniforme militar, porque Juan Carlos xa era maior de edad e era cadete na Academia Militar de Zaragoza. De feito, aí o temos con uniforme, non? Bueno, o franquismo, isto pasou en pleno franquismo, Franco conseguiu que non se fixera nada en Portugal, onde había unha dictadura amiga, a dictadura de Salazar, e en España tamén, tampouco se publicou prácticamente nada disto, non? Pero o curioso é que no réximen do 78 tamén se sigue ocultando isto. Houve un intento no ano, foi no ano 2008, que o ex-coronel Amadeo Martínez Inglés fixe un informe que o levou á Fiscalía para intentar reabrir isto e que se investigase, non o conseguiu, e en Portugal tamén o intentou e tampouco o conseguiu, non? E outro caso que temos aí é o de Sandra Mozarovsky, que era unha rapaza moi guapa, actriz nos primeiros anos do destape, que estaba aí triunfando e que acabou sendo a amante de Juan Carlos nun momento dado, non? Porque é sabido que Juan Carlos utilizaba o seu estatus para coñecer artistas que lle gustaban, que veían a tele e que eran invitadas a Zarzuela, non? Isto é un capítulo onde ainda creo eu que non se contou todo. O caso é que Sandra quedou embarazada, o rollo do seu afer con Juan Carlos o sabía moita xente nas élites políticas, e no mundo do famoseo, na prensa rosa, se sabía bastante, quedou embarazada, ela quería ter o fillo, estaba en contacto con unha revista misteriosa, revista italiana, e morreu, caendo do balcón, ela sola, regando as plantas. Mirad, aí tedes unha foto do balcón, como se pode caer regando as plantas por aí, non? Bueno, van morrendo os testigos que coñeceron a Sandra e isto vai a quedar aí enterrado, non? Pero, bueno, é unha das cousas pendientes de investigar. Vamos co outro. Fillos non recoñecidos. Os fillos non recoñecidos, non recoñecer un fillo non é un delito, pero, desde logo, é algo reprobable moralmente. En España, desde logo, un fillo non lexítimo ten exactamente os mesmos dereitos que un fillo de dentro do matrimonio, por lei, non? E isto incluiría incluso o dereito á lexitimidade para heredar o trono, non? Se Juan Carlos tivera un fillo varón máis bello que os fillos lexítimos. E este é o caso de Albert Solà, que é varón e é maior que Felipe, non? Traballa de camareiro. Este é unha reportaxe que lle fixeron no New York Times, porque a prensa estranxeira estes temas lles interesan moito máis que a prensa española. A prensa española, isto lle importa un pemento, non? Que este señor que está aí teña dereito ao trono diante que Felipe, non? E este outro é o fillo ilexítimo de Alfonso XIII, que a BBC aí se tirou un pouco de que
pasara a ser príncipe, no. Tivo un recoñecemento moi, moi simbólico, que é o único que consiste é que podía poñer nas tarxetas de visita que era fillo de Alfonso XIII sin que o denunciara ninguén e o meteran no talego por decir esas cousas. Non? Juan Carlos, a prensa, te atopou cinco fillos ilexítimos, pero só dous intentaron reivindicar o seu dereito e pedir unha proba de paternidade. Non? Un foi Albert Solá e outro Ingrid Sartiao, unha ciudadana francesa, que curiosamente estos dos, Albert e Ingrid, fixeron as probas de ADN e saleu como que son irmáns, non? Sin coñecerse en nada e vivindo toda a vida en países distintos. Pero conseguiron solicitar eso judicialmente xusto cando abdicou Juan Carlos, xa non era inviolable, pero en canto e fixeron o aforamento express, cerraron outra vez esos expedientes e con carácter retroactivo e aí quedou a cousa. Pois temos malversación de fondos públicos, presunto, hai que decir sempre que son presuntos delitos, porque ademais non se poden investigar, así que seguirán sendo presuntos toda a vida. E este, o da malversación de fondos públicos, podería ser un capítulo moi amplio, ou a centrar en dúas cousas nada máis. Ainda que agora está saindo moito na prensa por novas informacións, que o goberno de Felipe González lle pagaba unhas cantidades millonarias en B a Juan Carlos, primeiro con talós conformados e despois en efectivo, e non sabemos se outros gobernos tamén o fixeron, e a persona señalada que lle entregaba esas cantidades, que era a actual ministra de Defensa, Margarita Robles, pois non considera necesario dar ninguna explicación sobre esas informacións. Así funciona España. Aquí o que temos é o caso que tamén está saindo ahora outra vez por este libro de Juan Fernández Miranda e Javier Chicote, el jefe de los espías, que confirma o que xa sabíamos, que era que Bárbara Rey chantajeou ao rei con cintas, con vídeos e fotos da súa relación amorosa, e houve unha operación de Estado para recuperar ese material comprometido, que incluiu un pago de 500 millóns de pesetas da época, que era unha cantidad super exagerada, 4 millóns de euros. Eso está prácticamente confirmado, pero non investigado oficialmente. E outro caso é o de Corina, que isto está superconfirmado, que Patrimonio Nacional pagou os seus gastos nun chalé, que non era precisamente unha cabañita no Pardo, que só a reforma costou máis de 1 millón de euros. Non? E isto pagamos entre todos. Non? Bueno, pois isto é malversación de fondos públicos se Juan Carlos non fora inviolable. Máis cousas que están sin investigar son acoso e amenazas. Aquí nos volven a salir tamén Bárbara Rey e Corina. No caso de Bárbara Rey, no transcurso desa peripecia, desa operación de Estado para recuperar o material comprometido, pois esta Bárbara Rey denunciou que entraron na súa casa, allanamiento de morada, na casa de seus pais, roubaron cousas, amenazaron, asustaron a seus pais, puxeron a denuncia no xulgado e sinalou directamente a Manuel Prado, que era o colaborador máis próximo de Juan Carlos, non, que actuaba no seu nome. Non se investigou, ademais, como pactaron ese final do chantaxe con 500 millóns, aí quedou a cousa. Pero agora volve a haber outra denuncia, esta vez presentada en Londres, a ver se vai un poquinho mellor a cousa, presentada por Corina, que tamén o denuncia por acoso, e tendo en conta estas historias de Bárbara Rey e de Sandra Mozarowski,
pois non é de moita risa o que di Corina, non é para non é unha broma que sinta a súa vida ameazada. Veremos que pasa con ese tema. Tráfico de influencias, cobro de comisións ilegais. Isto é o máis coñecidos delitos económicos. E tamén empezou antes da morte de Franco. Isto é amplísimo, chega hasta o día de hoxe, pero empezou o caso máis antigo e o das comisións polo petróleo, que empezou no ano 73, antes da morte de Franco, no contexto da crisis de petróleo, cando os países da OPEP, da Organización de Países Exportadores de Petróleo, fixeron un embargo de petróleo a Israel e aos países que recoñecían a Israel, como era España. Entonces, aí me dio Juan Carlos e dende ese ano se supón que está cobrando, estivo cobrando unhas comisións, chegou por distintas fontes a confirmación de eso e non sabemos si a día de hoxe se siguen cobrando, o seu heredeiro sigue cobrando ou non esas comisións, non? E outra cousa na que me dio entre países árabes Juan Carlos desde o principio hasta o final do seu reinado foi na venta de armas cobrando comisións, que tamén é o donde señala moita xente que está o grueso da fortuna que ten agora oculta, non? Con Manuel Prado, con todos os amigos, na empresa ca que traballaban, tiña accións, compartían accionariado Mario Conde, Borja Prado Eulate, Alfonso Cardenal Pombo, todos íntimos amigos do rei que se estiveron aí lucrando con comisións, con beneficios comerciais de vender armas a dictaduras, tal cual, que moitas veces Europa a día de hoxe o ten aí moi limitado, non? Continúa hasta o día de hoxe. Corina tamén traballou, la se esforzou en contarlle a toda a prensa, non? Que fixera moito por España, porque foran en nome do rei, a mediar para negocios deste tipo con Arabia Saudita. E a día de hoxe, Felipe sigue tendo unha relación estupenda cos líderes destos países os que lles venden armas. Houbo algún intento de parar o envío de armas, me acordo de unhas que eran bombas de racimo que enviaban. Houbo unha polémica por venderte esas armas e o que se fixo foi decretar que a partir de ese momento todo o tema da venta de armas a Arabia Saudita era secreto de Estado. E así se acabou o problema. Xa non nos din nada máis e así non protestamos porque se lles vendan bombas de racimo ni nada disto. Bueno, en este negocio e en moitos máis, o Juan Carlos estivo rodeado sempre de vos amigos que facían negocios con él. Aquí o temos un safari con Manuel Prado, pero, bueno, a lista de amigos que se lucraron con él foi moi importante. Acabou na cadea Manuel Prado polo tema, polo gran escándalo, o escándalo económico de corrupción máis importante en España, foi o caso Kio, e pagou algo de cadea por isto, pero pouco é o final da vida. Tampouco estuvo tan marxinado, seu fillo non tivo ningún problema, non estivo marxinado da vida social española, sigue sendo moi amigo da familia real, aí o temos na foto con Felipe, ese o fillo de Manuel Prado, moi ben relacionado, un dos grandes señores do IBEX 35, presidente de Endesa, que, como antes o pai, viaxa con Felipe habitualmente. De Felipe sabemos moi poucas cousas, porque leva pouco tempo, porque hai moito secretismo, pero, dende logo, do que nos va saindo dos seus amigos, non é nada bo. Eu son mal pensada con respecto
a esta xente, pero é que ten uns amigos que a min me recordan moito os do pai. Aí temos a tres, a José Luis Ballester, Pepote, que foi conselleiro de deportes e acabou no banquillo polo caso Urdangarín, íntimo amigo de Felipe e de Cristina. En esta outra foto o temos con Kiko Sánchez Luna, compañeiro de regatas de Valencia, que tamén acabou no banquillo por varios casos de corrupción no entorno da comunidade autónoma destos casos grandes de corrupción de Valencia. E, por suposto, máis coñecido de todos, que é Javier López Madrid con Pillogui, moi amigo de Felipe e de Leticia, e que ademais é o xenro de Juan Miguel Villarmir, que era o presidente, é moi maior, non sei se xa morreu, presidente de OHL, íntimo amigo de Juan Carlos, a súa empresa das máis beneficiadas polas mediacións de Juan Carlos, por exemplo, na contrata do AVE do Deserto, foi unha das empresas máis beneficiadas, e agora tomou o relevo ao frente desa empresa o seu xenro, Javier López Madrid, íntimo amigo de Felipe, que unha xeneración sustituye a outra, releva a outra, no trono, no IBEX, en todas partes. Son sempre os mesmos apelidos, non? Isto é algo que estamos vendo nas distintas charlas, as de onte tamén, non? Como do franquismo para aquí son sempre as mesmas familias, os mesmos nomes. Javier López Madrid, que está imputado na Gürtel, nas tarxetas Black, e ademais, noutro caso, super sórdido, que está acusado de acosar, amenazar e incluso por encargo del, a través de Villarejo, clavarlle un coitelo na barriga, unha dermatóloga, un caso horroroso que calquera estaría fora da vida social, pero Javier López Madrid sigue viaxando con Felipe en viaxes oficiais, porque Felipe ten o dereito a elexir que empresarios quere que viaxen con él e non ten que darle contas a ninguén. A prensa queixase de que nin siquiera lle pasan a lista dos que van a viaxar. Hai que estar aí xogando a ver. E Javier López Madrid sigue viaxando como representante, como CEO de OHL con Felipe, que é escandaloso, sería escandaloso en calquera país. E o último delito é o da evasión fiscal e branqueo de capitais, que é o único que se está investigando a día de hoxe judicialmente, e refírome á xustiza suíza, porque a daqui vai a cerrar, a fiscalía vai a cerrar o caso agora antes de Navidad para que Juan Carlos poda volver probablemente a Sanxenxo a comer marisco ou algo así, ¿no? Bueno, isto tamén ven de moi longe, porque Alfonso XIII xa tiña contas en Suiza, Don Juan tamén, e todos os mecanismos para mover todo este diñeiro que iba chegando a Juan Carlos do petróleo, da venta de armas, das donacións que lle facía xente importante, das donacións que lle facía Ruiz Mateos, que lle levaba maletins de billetes a Zarzuela e las tiraba con un xesto que caía exactamente sempre no mesmo sitio, que decía Ruiz Mateos, o ten esto estudiadísimo, sempre cae ben o maletín, e plá, e cae no sitio. Tivo que practicar moito, non? Bueno, pois todos estos cartos había que colocalos en algún sitio, non nos iba a ter en maletís en Zarzuela, aunque xa sabemos, porque nos contou Corina, que tenga hasta unha maquinilla destas para contar os billetes, o sea que está bastante profesionalizado, pero había que mover este capital, e os grandes banqueiros desde o franquismo pois os tiveron asesorando e enseñando. Emilio Botín Pai, o pai de este de Roxo que vai aí, o pai foi o primeiro que asesorou a Juan Carlos sobre como debía
de mover onde debía colocar os seus aforros, e despois tomou relevo este Emilio Botín, e na actualidade pois vemos na foto que Felipe segue a ter moi boa relación, amistade cos Botín, xa houve relevo tamén aquí, e agora é Patricia Botín a que ten a que está na presidencia do Banco Santander, no IBEX 35. Bueno, todos estos delitos, que son delitos, aínda que non nos investigaran a fondo hasta o final, nin sequera xeraron o máis mínimo escándalo hasta moi recientemente, que empezaron a sair na prensa e que foi todo o problema que tivo Felipe, forzou a abdicación de Juan Carlos para salvar a monarquía, de tal e cual, ¿no? Como é posible que haxa tanta impunidade con estas cousas tan grandes que se fixeron e que non pasara nada? Bueno, pois a transición foi toda unha máquina de fabricar impunidade. En primeiro lugar, colaborou moito unha prensa vasalla. Esta foto encántame porque están aí todos adorando, é moi simbólica, e aunque hai que decir que non todos os periodistas foron iguais, claro, estos son os periodistas dentro do establishment, nos medios de comunicación máis importantes, non? Cando un periodista pois non se portaba ben, non facía genuflexión e se lle ocurría publicar algo raro, pois para iso estaban os xuíces, para secuestrar revistas, querellarse e meterlle delitos de cadea a periodistas por columnas. Teño aquí algúns casos, no 81, e falo en plena democracia, foi no ano 81, secuestrada a revista Punto e Hora, no 85, a revista Cocodrilo, no 87, o Tribunal Supremo condenou a 6 anos a un periodista de Punto e Hora por escribir unha columna, no ano 90, a 1 ano tamén a outro articulista por outra columna. Vos estou dicindo casos que son anteriores a que ni siquiera estivera tipificado o delito de insurias a Coroa. Non existía ese delito, pero o inventaron e condenaron a toda esta xente por isto. Ese delito o inventou o PSOE no ano 95, nunha reforma do Código Penal, un artículo novo que era o 490, que está todavía vixente, que calumniare ou injuriare al rei ou a cualquiera de sus ascendientes ou descendientes, e que lle pon unha condea de pena de prisión de 6 meses a 2 años se a calumnia ou injuria fueran graves. E é multa, tal cual. O que están agora debatindo, se o quitan ou non o quitan, isto non ten que ver ca lei Mordaza, isto é o Código Penal do 95, reforma do 95. Cambiaron as cousas no rollo da prensa, no tema da prensa con Felipe, pois non cambiou nada, porque xa antes de ser rei xa se empeñou en que se secuestrara outra revista el jueves no ano 2007 por unha viñeta que non lle gustou. Pois secuestramos a revista e condenamos aos dibuixantes da viñeta, non? E, bueno, na actualidade, pois, non digo nada dos rapeiros que están no exilio ou na cadea por rapear, que os Borbóns son uns ladrós. E aí están na cadea. A min non me pasou ainda nada, pero cando os rapeas é moi peligroso. E xa digo que non é por leis especiais que haxa, senón, os xuíces son moi importantes en este tema,
Temos unha xudicatura en España que provén do franquismo, que xa explicaron onte en algunha charla, que lle cambiaron o nome ao TOP e agora é a Audiencia Nacional, pero foron os mesmos xuíces. É un sistema, un despropósito xudicial sistémico, que e está é unha das pedras angulares do réxime do 78, porque Juan Carlos é inviolable, o rei é inviolable, mentras está, se supón, o que calquera entende lendo a Constitución, exercendo tareas do seu cargo, pero non din a Constitución que poda violar, matar ou roubar. Pero os suíces, cando presentas unha denuncia sobre o rei, non se admite a trámite porque o rei é inviolable. É unha interpretación torticeira e interesada de esa norma que, se existira tal cual, que se se dixera tal cual, blanco sobre negro, que o rei é inviolable e que pode violar e matar e roubar e que non lle vai a pasar nada, pois isto internacionalmente non se podería tragar, non? Estamos tragando moitísimo. Desde logo, Franco deixou todo moi ben atado e ao longo da transición esta impunidade se foi reforzando e os suíces, ademais, controlan moito o acceso á xudicatura, aos estudios, ás oposicións, e aí non entra ninguén que eles non queiran, non? Felipe, antes Juan Carlos, inaugura o ano xudicial, aí o vemos ca toga, cas puñetas, como se fora un maxistrado, que non é, pero di a Constitución que a xustiza emana del pueblo, pero como é a Constitución, emana del pueblo, pero se administra no nome do rei, di a Constitución, no artículo 117. Entón, en todas as salas, en todos os tribunais, despachos de fiscais, de suíces, de letrados, ten que estar a foto de Felipe VI, que con esa imaxen oficial, con este disfraz que se pon, porque no seu caso é un disfraz, con esa toga, co escudo de magistrado do Tribunal Supremo, que non é, e o gran collar da xustiza, que é do presidente do Consello Xeral do Poder Xudicial, que lle cede, dos disfraces que ten Felipe, que tamén está aí na cima, non? Os políticos tamén fixen moito por proteger a monarquía. Todos os gobernos desde a morte de Franco. Todos os políticos que tiveron protagonismo dos partidos mayoritarios, non fixeron nada por establecer unhas normas democráticas de funcionamiento da monarquía, que non é que unha institución que se preste moito á democracia, non? Pero, dende logo, a monarquía en outros países está sometida ao control parlamentario. E aquí vai o Parlamento a recibir aplausos, que é increíble, con moita cortesía por parte de todos os políticos, incluso políticos de esquerdas. A día de hoxe, no Parlamento Español non hai ningún partido que teña representación de ámbito estatal, refírome, de ámbito estatal, que teña no seu programa un referéndum sobre a forma de Estado, monarquía ou república, nin siquera ningún plan de reforma democratizadora do papel da monarquía, non? Os militares, que vou a decir dos militares? Nos militares está todo dito. O que non sabemos é o que fará Felipe, non? Se lle fará o xogo aos militares como Juan Carlos, se lle dora a píldora como Juan Carlos ou non. Polo momento,
até onde sabemos, non contestou nada aos que reclamaban a súa intervención para salvar España dos peligros separatistas, que las cousas que saíron, que lle pediron o seu apoio, e non lles contestou nada, ou sí, non sabemos. Non sei se teremos que seguir toda a vida temerosos de que haxa unha intentona golpista cada vez que se decida políticamente algo que aos militares non lles gusta. Non sei se ese é o noso destino. Non? E non sei se Felipe será quen de controlar o espírito golpista dos que queren fusilar a media España. Non sei se ten vontade de facelo, ademais, se ten ese espírito democrático. Non o vexo. Pero bueno, vou a rematar xa con un pouco de humor sobre o futuro da monarquía, con unha viñeta do Mundo Today, porque non sabemos o que vai a facer Felipe. Esta é unha opción que lle dan do Today. Felipe VI irrumpe en el Congreso a caballo para formar gobierno. Esperemos, eu espero de verdad, que non teña esta tentación, porque a verdade é que o ten moi mal agora para salvar a monarquía, o desprestixio é absoluto, e eu creo que non a vai a salvar nin Dios a monarquía, e que estamos vivindo os seus últimos días, non? E Felipe o ten moi difícil, que vai a facer? Se fai isto, cae a monarquía, se non fai nada, cae a monarquía. Eu creo que temos que prepararnos para a república que ven e estar esperando con planes de verdad para non repetir os errores da transición, de manter os mesmos suíces, os mesmos torturadores, as mesmas leis represivas, etc., etc., etc. Moitas gracias. Para establecer un coloquio, para facer preguntas a Rebeca Quintáns, que desexe preguntar, este é o seu momento. Quedou todo tan claro? Fui tan categórica? No, a verdade é que hai moitísima documentación para falar destas cousas, hasta o infinito e máis alá, ¿no? Por exemplo, do 23F prácticamente está todo dito, ¿no? O que falta é a investigación formal judicial. A investigación formal judicial. Como no resto dos crímenes do franquismo. Nada, decía que aproveito para parabenizar a Rebeca pola charla e polo libro que recomendo moitísimo, que, bueno, engancha totalmente e é moi bo. E tamén para agradecerlle, non, esta a valentía de ter feito esta investigación e este estudo. E aproveito que ninguén fai unha pregunta para preguntarte se sabes si non que poderá facer Felipe no futuro, non? Senón, se en escándalos pasados, como por exemplo as tarxetas, que a veces salen sí. Informacións de que si a descendencia de Juan Carlos pagou unha viaxe, ou si Froilán, ou si os netos se beneficiaron deses fondos de algún xeito, se temos certeza ou se existen probas ou polo menos sospeitas de que Felipe tamén, ¿no? Se falou un pouco da lúa de mel, se Felipe xa se beneficiou de cartos de maneira ilícita. Bueno, Felipe está se coidando moito de manterse afastado de certas cousas, pero a prensa estranxeira di que ten unha fortuna que ronda os 20 millóns xa. E a personal de Leticia está cerca dos 10 millóns, que non cadran as contas, co que cobraron oficialmente non se aforra tanto.
nin moito menos, non se aforran tantos millóns, non? E tamén sabemos que o primo de Leticia, que acabou moi enfadado con ela e lle sacou un libro dicindo que abortara voluntariamente nunha clínica e con papéis e tal, o sea que sabe de que fala o primo de Leticia, que tamén está en casos de corrupción, dixo nun libro que teño eu, estaría denunciado, señor, que el ten papéis de negocios de Felipe e que os guarda, os ten custodiados pola súa seguridade, pola súa seguridade. Así que sair algo de Felipe debería, seguramente, eu que son moi mal pensada, pero se lle están poñendo unhas condicións que non ten que rendir contas de nada a ninguén, unhas condicións moi parecidas ás do pai, entón terá cuidado de que non o pillen, pero supoño que sí, con estos amigotes que ten, estas cousas, eu creo que sí que acabarán saindo cousas. Ao mellor non, porque se acaba a monarquía antes. Eu son moi optimista deso. Neso son moi optimista. Antes de mais nada, queria agradecer, porque realmente foi uma explicação fantástica. Aliás, que é necessário que se divulgue, efetivamente, aquilo que se passa. Agradeço imenso e fico satisfeito de estar presente. Queria fazer uma pergunta, precisamente na luta contra a impunidade. Eu penso que estamos numa monarquia. Penso. E como tal, a monarquia, em princípio, deveria ser atualmente democrática. Eu tenho muitas dúvidas de que uma monarquia possa ser democrática. Eu também, não é? Eu creio que isso é essencial. Até porque a monarquia é o poder de um só, teoricamente. Enquanto que na democracia nós temos o poder no povo. O povo é soberano, creio eu. Porque é que, e o povo, sendo soberano, é votado, vota e tem o direito de controle sobre as várias instituições. Porque é que aqui não se cumpre a democracia? Muitas graças e peço e agradeço imenso a atenção. Sim, eu estou moi de acordo que a monarquía non se pode democratizar porque é a institucionalización da desigualdade. De decir, non somos todos iguais, depende de quenes foran teus pais. Entón, eso non é democrático por principio. Se queren democratizar a monarquía, van a ir quitándolle cousas hasta que non quede monarquía. Pero, por exemplo, en outros países non pode o rei decidir que o seu trono o vai a heredar o fillo varón por diante dunha filla. Non teño aquí o dato, pero isto pasou, non sei se en Suecia, unha monarquía destas do norte, non? Que o intentou e o Parlamento lle dixo que non, que tiña que heredar a filla que era maior e que home e as mulleres son iguais ante a lei. E dixen, bueno, pero que na monarquía prevalece o dereito do varón. E dixen, pois, non, porque isto é unha democracia e non poden facelo, non? Así que hai unhas normas mínimas que cumplir, non? Ainda que eu penso que en cando se profundiza en democratizar a monarquía se perde a monarquía, sí, efectivamente. Pois moitísimas grazas a Rebeca Quintáns por esta conferencia tan ilustrativa e tan pedagóxica, non? Porque hai moito silencio e tamén moito ruido que ás veces serve para fortalar
esa institución. Entón, ter as cousas tan claras como as expuxeches, pois fainos a todos ter tamén moita máis clareza sobre este sistema tan, tan injusto, non? E que está nas nosas mans podelo mudar, non? Non podemos perder esa esperanza de que haxa un futuro xusto, polo menos de xustiza, e do fin da impunidade. E desexando, sobre todo, ler moitos máis libros e animarte a seguir sacando todo isto a luz. Moitas gracias, Rebeca. Gracias.